Gracias. Manuel Fraga propúxose moitas cousas. E ao final, cada día que pasa, cada mes que pasa, como decía Adriana, iremos vendo como foi cristalizando o que se propoñía. Nos propuxo devolver a autoestima a esta terra. Nos propuxo, queridos amigos, devolver a autoestima de ser galegos e a fe que o conseguiu. Fixo da política unha obra grande. Fixo da política, da súa actividade política, unha grandeza humana. Amigos, transformou os povos galegos. Pero non transformou os grandes, non. Transformou os grandes, pero tamén transformou as parroquias, e transformou as aldeas, e transformou os concellos, e transformou as cidades, e recuperou décadas de progreso en Galicia. Amigos, o seu xeito de ser español foi ser galego. Así o dixo, así o defendeu, así o fixo e, sobre todo, así o demostrou. Demostrou, como bo galego, que a mellor materia prima de Europa é o traballo, o esforzo, a cohesión e a paixón por chegar. Demostrou, como bo galego, que tiña carácter, sí, moito carácter, pero tamén tiña retranca. E tamén tiña morriña, e tamén tiña sentidiño. Amigos, o Partido Popular de Galicia é o partido que máis se parece a Galicia, e Manuel Fraga é nada máis e nada menos o político que máis se ten parecido a Galicia na historia política de Galicia. Alberto, querido presidente Albor, Luisa Fernández, dando las gracias y felicitando al Partido Popular de Galicia por haber organizado este modesto homenaje a Manuel Fraga. Creo que es un acto de justicia, pero